Cita destacada este venres en Viveiro coa celebración da Romaría das Tres Grazas. Hai misas durante todo o día. Como cada ano son moitos os fieis que se achegan á capela do Ecce Homo a poñer unha candea. Tampouco faltan as tradicionais rosquillas. Vémolo de seguida aquí no Galicia Noticias. Moitos fieis pasarán hoxe pola Capela da Misericordia de Viveiro. Celébrase a Romaría das Tres Grazas. Esta cita, con grande arraigo na vila, atrae devotos de toda a comarca. Primeiro venres de marzo, a cita é aquí, na Capela da Misericordia de Viveiro. Hoxe é día de peregrinación polas Tres Grazas. De sempre, que viremos a Viveiro e levamos isto na sangre de sempre e seguimos. Non lembro cando empecé, porque eu penso que xa me traerían cando era pequeniña de toda a vida. E os meus fillos veñen tamén, e co meu neto incluso. É un día que non faltamos a... Veñen polo Ecce Homo ou Cristo atado á columna, polo que hai unha gran devoción na comarca, sobre todo entre a xente do mar. Os barcos salen ao mar, xíranse para dirixir a proa á capela do Ecce Homo, inda que vayan en contra do seu rumbo, pero sempre fan esa reverencia, sí. Antigamente, os devotos chegaban aquí de xeonllos, cruzando esta ponte que une Viveiro con esta parte da Misericordia, ofrecidos. Viñan de rodillas e viñan acompañando para cumplir a promesa. Hai misas durante todo o día. Os devotos veñen rezar e fan un ofrendo ao Cristo. E aquí ao final do día o mellor hai 5.000, 6.000 velas. A crenza popular di que hai que pedirlle ao santo 3 desexos ou grazas. A maioría son peticións de saúde. Ali pídese 3, e que concediu unha, é algo. Que a saúde é máis que nada co bienestar de todo o mundo, o sea, que non se pide aquí, normalmente non son petitorias materiais. Eu xa o que pediría a todo o mundo que dedicara unha gracia a pedir a paz. En Viveiro xa están cos preparativos da Semana Santa, unha celebración que nesta vila se vive con intensidade. Está declarada de interese turístico internacional e todos os anos atrae milleiros de visitantes. Ten 39 pasos e os máis antigos son de gran valor artístico, datan do século XIII. A Semana Santa de Viveiro é unha das celebracións máis enlleiras de Galicia. Consta de 39 pasos, 8 irmandades e 3.500 confrades. É unha Semana Santa sentida. Unha Semana Santa que se desengrana cronolóxicamente vivindo a pasión de Cristo e vívese non soamente con esa espectacular presentación nas procesións das rúas, sino co sentimento e a espiritualidade que levan todos os componentes nas mesmas. Recoñecida de interese turístico internacional, a Semana Santa de Viveiro atrae cada ano milleiros de visitantes. A nivel económico é realmente unha semana que move moitísimo. Dadevos conta que ao final estamos duplicando poboación, moitísima xente que ten segunda vivenda en Viveiro e aproveita para vir durante esos días de vacacións para aquí. Os hotéis, os días grandes están dende fai varios anos sempre o 100%, casas rurais, aloxamentos, realmente Viveiro, está cheo. Estes días están cos preparativos co fin de que as imaxes luzan o seu mellor aspecto e que os confrades teñan os hábitos listos. Están planchando 3 mulleres e xa levan un mes porque temos máis de 700 traxes da Irmandade de Mulleres da Santa Cruz, pero que cada traxe implica unha túnica, unha capa, un capirote, unhas calzas, e isto multiplícase por todas as cofradías. Días antes da Semana Santa baixo unha carpa reúnense as imaxes que van participar nas procesións, hainas de gran valor. Eu pararíame máis no que son a representación do santo no encuentro e do desenclavo, porque son con figuras articuladas que están enseñando a xentes como se mostraba a pasión a xente que ao mellor non tiña conocimentos. Razóns non faltan para visitar Viveiro. Quedan 15 días para a Semana Santa e nos principais puntos de interese comezan a medrar as reservas. En Viveiro, a ocupación rolda o 80% e agardan que continue subindo. A súa Pascua é de interese internacional. Procesións que poñen a pel de galiña, caparuchos, tamboradas. Xa falta pouco para a primeira ponte longa deste ano.
Tamén temos que ter en conta de que sempre hai moita reserva de última hora en función do tempo que vai estar ou non, pero si é certo de que as pernoctas prolónganse máis, non? Xa non é unha noite total, sino hai xente xa que en 4 noites ou incluso unha semana. Suba de prezos que afectará as vacacións de Semana Santa. Quedan 2 semanas para que comece a primeira ponte longa deste ano. Uns días que se viven de diferentes formas, con procesións, festas ou moita gastronomía. As previsións de ocupación son boas, os hostaleiros xa teñen todo preparado. Non, Iria Soengas? Así é, David, aquí en Viveiro os hostaleiros son moi optimistas de cara esta Semana Santa. As reservas desta hora están entre o 70 e o 80% e agardan cando menos repetir os bons resultados do ano pasado, en que a ocupación media estivo no 90% e mesmo houve establecementos que colgaron o cartel de completo. Uns bons resultados que van depender en boa medida da previsión meteorolóxica, porque condiciona e moito esas reservas de última hora que poden chegar a supor un 15% do total. Esta Semana Santa de Viveiro está declarada de interese turístico internacional e unha celebración que atrae cada ano milleiros de visitantes a contorno. As previsións pros establecementos hostaleiros de Viveiro de cara a Semana Santa son boas. Están pendentes, como cada ano, do tempo e das reservas de última hora que roldan entre o 15 e o 18%. As reservas ahora mesmo rondan entre o 70 e o 80%. Vale, tamén temos que ter en conta de que sempre hai moita reserva de última hora en función do tempo que vai estar. Os visitantes que se achegan a Viveiro en Semana Santa soen prolongar a súa estancia. As pernoctas prolónganse máis, non? Xa non é unha noite total, sino hai xente xa que en 4 noites ou incluso unha semana. Non, entón eso estáse a notar no Concello. A Semana Santa de Viveiro, declarada interese turístico internacional, segue a atraer moitos visitantes. Hai xente que está esperando a última hora, vale, para reservar uno ou decidir pois disfrutar da Semana Santa, ao mellor noutra zona xeográfica, se o tempo acompaña. Estamos aí a última hora, non? Mirando o tempo na TVG, a ver que nos dice se chove, se non chove, e pode salir a procesión. En Viveiro está todo preparado xa para a celebración da Semana Santa. Os actos comezan mañá, coa procesión das Dores, pero as procesións principais serán os días festivos, xoves e venres santo. Nelas participan máis de 2.000 confrades e hai lista de agarda para aportar as imaxes. A Semana Santa tamén é un atractivo turístico nestes días e os hotéis da Vila Mariña colgan o cartel de completo. Entramos nas entrañas da Semana Santa de Viveiro. Para que unha procesión saia á rúa, o traballo comeza aquí. Hai que pasarlles o ferro aos hábitos, preparar os complementos dos confrades e as andas. E así levan máis dun mes. Estamos aquí a ver que están planchando 3 mulleres e xa levan un mes, porque temos máis de 700 traxes da Hermandade de Mulleres da Santa Cruz, pero que cada traxe implica unha túnica, unha capa, un capirote, unhas calzas, é dicir, con moitos complementos. Isto multiplícase por todas as cofradías. Máis de 2.000 confrades procesionan na Semana Santa de Viveiro. Na cidade hai unha gran canteira. Un cuidado especial pola canteira, polo futuro. Entón, os nenos, os xoves, xa participan en diferentes seccións. Hai 8 confrarías e en todas elas hai listas de agarda para levar os pasos coas imaxes. Lista de espera porque temos máis xente que quere levar da que realmente corre. A Semana Santa de Viveiro celebrase de forma ininterrompida desde o século XIII e desde 2013 conta coa declaración de interese turístico internacional. Están dende fai varios anos sempre o 100%, casas rurais, aloxamentos, realmente Viveiro, bueno, pues está cheo de xente. Canta máis xente, pues máis dinamismo, tanto comercial como hosteleiro, e eso redunda na economía da vila. E cada ano vai a máis. Hotéis e restaurantes reforzan nestes días o seu persoal. Mareiros, axudantes de cociña, cociñeiros, os hotéis reforzando o persoal de limpieza, recepción, ao final, bueno, pois o primeiro é coller persoal para poder atender moi ben a toda esa xente que nos visita.
Ademais das procesións, a cidade conta estes días cun amplo programa de actividades culturais, visitas turísticas que comezan aquí, na carpa onde se exhiben todos os pasos. Máis asuntos. A Semana Santa de Viveiro ten 8 confrarías que suman entre elas milleiros de cofrades. A máis recente foi fundada este mesmo século, pero outras teñen máis de 700 anos de historia. Como singularidade, unha particularidade é que as irmandades viveirenses están abertas a quen queira participar nos seus actos, máis alá incluso dos seus propios membros, se un é cofrade ou non. Só piden respecto á hora de sacar as imaxes en procesión, que é o fin último para o que foron creadas. As 8 confrarías de Viveiro fan posible que a súa Semana Santa, declarada de interese turístico internacional, conserve a súa esencia. Encárganse de organizar uns 40 pasos repartidos nunha quincena de procesións principais. As máis antigas datan da Idade Media, como a venerable Orde Terceira, con máis de 700 anos de antigüidade, ou a confraría do Santísimo Rosario. Tocante ao resto de irmandades, a maioría foron creadas a mediados do século XX e a máis recente, a Confraría da Misericordia, só conta cun par de décadas de historia. Procesionamos por primeira vez no 2007 e metamos pola Cofradía do Prendemento, que nos incorporábamos na Praza Maior e facíamos parte do recorrido con eles. A partir do 2011 xa temos a nosa propia procesión con dúas imaxes, o Eceomo do século XVII e a Virxen da Clemencia, que é xa do século XX. Unha das irmandades, a das 7 palabras, está de aniversario. Esta Semana Santa fai 75 anos e para celebralo a súa directiva decidiu recuperar o sermón que lle dá nome a esta confraría. O Venres Santo 12 da mañá, como viña sendo habitual hasta os anos 60. Despois dos anos 60 celebrouse sempre na Iglesia de San Francisco. Entón este ano creemos que para conmemorar o noso 75 aniversario, pois o seu era sacalo á calle, sacalo á rúa e facelo na praza. Especialmente singular é a Irmandade da Santa Cruz, formada por un milleiro de mulleres. Fundada nos anos 50, dende 2003, as súas integrantes participan como portadoras en diversas procesións da Semana Santa Viveira. Ainda que a cofradía e procesión era de mulleres, sin embargo, as santas levaban nas homes. Nese momento do 50 aniversario, creamos que toda a cofradía se valese de mulleres para portar os achós, para portar o estandarte, para levar as andas. Eu creo que iso foi milagroso, positivo e bon, porque non nos tiñan moita en conta, porque pensaban que íbamos ser charlatanas, e hoxe admíranos moitos dos que pensaban que non íbamos dar a talla. Para ser confrade é preciso aboar unha cota anual de entre 15 e 20 euros. Así é todo, agás as dúas confrarías máis antigas, as irmandades están abertas a todo o mundo que queira participar nos seus pasos, incluso a persoas non crentes ou mesmo doutros credos. O único que piden é respeto a hora de tomar parte nos actos. Aquí están as portas abertas, somos cristianos, o que temos que fazer é abrir portas, non cerrar portas. Entón, toda a xente que veña con toda a boa voluntad, toda a boa fe, as nosas mulleres que están, falo das mulleres porque son as que suelen estar vestindo, non lle piden identificación, nin creencia religiosa, nin nada. Quere participar, temos os hábitos das cofradías, vistes a esa persona e ve a Semana Santa desde dentro, que é outro concepto diferente. Temos que ter en conta que unha cofradía non está só para o momento da Semana Santa, para esa Semana Maior, senón que ten que traballar todo o ano. Nós traballamos todo o ano, cada un na súa cofradía e conxuntamente na xunta de cofradías. E todo o ano estamos preparando proxectos, melloras, patrimonio a recuperar, etcétera, etcétera. Entre as 8 confrarías de Viveiro suman unha lista de espera dunhas 800 persoas. Algunhas proceden incluso do outro extremo da península, o que dá idea da paixón que esperta a Semana Santa da meirande Vila da Mariña. Hoxe é domingo de Ramos, as celebracións percorren todo o país de Tomiño a Burela, pero hai... Hoxe é domingo de Ramos, en case todo o país celebranse procesións con este motivo. Pero ollo que a outra semana declarada de interese turístico internacional tamén é a de Viveiro. Nesta localidade tamén saiu á rúa a procesión da Borriquiña. O acto congregou numerosos asistentes que acompañaron o paso coas súas palmas e ramos
que logo foron bendecidos. Pola tarde, ás 8, sairá a procesión do Ecce Homo organizada pola Orde Franciscana Segrar. O Domingo de Ramos marca o comezo da Semana Santa. Vilas e cidades galegas celebran misas para bendicir os ramos e as palmas. As procesións da borriquiña completan a mañá. Un acontecemento que dá comezo a un rito que pasa de xeración en xeración en lugares como a Ferrol ou Viveiro. É a primeira vez que sale a miña neta na cofradía do Cristo. Entonces é emocionante doblemente. Unha pola bendición e outra porque sale ela na procesión. Nerviosas porque o Domingo de Ramos marca o inicio destes días santos onde a tradición cultural e relixiosa converxen en moitas vilas galegas. Sí, durante a xornada hai programadas varias procesións. E a outra Semana Santa declarada de interese turístico internacional é a de Viveiro. Nesta localidade tamén saiu á rúa a procesión da borriquiña. O acto congregou numerosos asistentes que acompañaron o paso coas súas palmas e ramos que logo foron bendicidos. Pola tarde, ás 8 sairá a procesión do Ecce Homo, organizada pola Orde Franciscana Segrar. A presenza feminina é cada vez maior nas confrarías de Semana Santa. De feito, existen irmandades integradas exclusivamente por mulleres, pero xa saben que non sempre foi así. Atrás quedan os tempos en que as mulleres non eran admitidas nas distintas irmandades da Semana Santa. Ben o saben a confraría lucense do Desencravo, onde houbo que agardar ata finais dos anos 80 para que se tolerase a presenza feminina entre os seus confrades e ata os 90 para que lles permitisen a elas levar as andas. A xente miraba e sorprendíase, hai mulleres. Ahora é o revés. Tamén polas calles miraban os zapatos, porque cando despois nos tapábamos, claro, os zapatos dos homes son diferentes ás nosas. Pero bueno, ahora está superadísimo, foi pouco a pouco, foi un órdago, por decirlo de alguna maneira, a ver que pasaba, pero creo que somos moi importantes hoxe en día. Debería de ser cada vez un poquinho máis visible, haber máis equilibrio. Eu, desde o meu punto de vista, pois estou nun punto, non, que igualmente son portadora, estou no equipo directivo, pois tamén formo parte vivindo a Semana Santa desde dentro na toma de decisións, na organización e como portadora. Na que a confraría luguesa cunha maior presenza feminina, actualmente elas representan a metade dos seus 300 confrades. Pero tamén as hai formadas exclusivamente por mulleres, como é o caso da Irmandade da Santa Cruz de Viveiro, que conta cun milleiro de membros. Fundada nos anos 50, dende 2003, as súas integrantes participan como portadoras en diversos pasos. Ainda que a cofradía e procesión era de mulleres, sin embargo as andas levaban nas homes. Nese momento do 50 aniversario, creamos que toda a cofradía se valese de mulleres para portar os achós, para portar o estandarte, para levar as andas. Eu creo que iso foi milagroso, positivo e bon, porque non nos tiñan moita en conta, porque pensaban que íbamos ser charlatanas, e hoxe admíranos moitos dos que pensaban que non íbamos dar a talla. É moi bonito que nosoutras seamos portadoras, que é a única cofradía ahora mismo en Lugo que as mulleres teñen un trono propio. E é que, por moi tradicional que sexa, a Semana Santa tampouco é allea aos cambios sociais e a igualdade de xénero. Tamén Viveiro celebra hoxe o Mércores Santo coa saída en procesión do Via Crucis de homes portando o paso do Cristo da Agonía. A imaxe data de 1946. A saída será ás 10 da noite. 14 penitentes cargarán a cruz nunha das estampas máis austeras e simbólicas da Semana Santa de Viveiro, antes dos días grandes que comezan mañá cos Xoves Santo. En Viveiro e Ferrol están xa inmersos nos días grandes das dúas Semanas Santas de interese turístico internacional de Galicia. E iso pálpase nas rúas, onde veciños e visitantes agardan expectantes as procesións do Xoves e o Venres Santo. A Semana Santa Ibero, as procesións, bueno, tamén é unha xuntanza familiar, cos amigos, con todo o mundo, pero bueno, as procesións, porque sí, que son espectaculares, sobre todo Xoves e Viernes Santo. La verdad que estamos disfrutando muchísimo porque no habíamos estado
es de encanto, vamos, precioso. Ás 6 da tarde temos a procesión do noso Pai Xesús da Humildade, que despois de 2 anos con choiva por fin pode salir á rúa e pode estrearse a imaxe no seu recorrido completo. Por la mañana, bueno, pues vamos a estar por aquí por Amboaje y por la tarde pues vamos a descansar para poder ver la procesión del Jueves Santo que sale de noche. Ferrol e Viveiro son as capitais galegas da Semana Santa. Os dous lugares reúnen nestes días milleiros de persoas para asistir ás celebracións que están declaradas Festa de Interese Turístico Internacional. O Xoves Santo, tanto en Ferrol como en Viveiro, traen algunhas das procesións máis agardadas. A Semana Santa de Viveiro, ao igual que a de Ferrol, está declarada Festa de Interese Turístico Internacional. A localidade mariña recibe estes días multitude de visitantes que non queren perder esta cita coa tradición e a religión. Ya vi el otro día la de las mujeres, la de Cristo, y me gustó mucho el Vía Crucis, vamos, ¿no? Y hoy espero ir a la demás. Está moi bonito. Bueno, eu xa estuve varias veces aquí en Viveiro e me gusta, e por iso temos ido a Andalucía, pero hai que mirar en Galicia que é o que nos espera, non? As procesións, porque sí, que son espectaculares, sobre todo Xoves e Viernes Santo. Venimos a ver aquí porque nos han recomendado venir a ver aquí la procesión de aquí de este pueblo. Pues veremos la procesión sobre las 7 de la tarde, más o menos que sale. A procesión da última cea desta tarde é das que máis expectación esperta. Saca a rúa un impresionante paso creado en 1808 por un artesán local que, segundo contan, para tallar os apóstolos inspirouse en mariñeiros da vila. Dúas procesións máis, a do Prendemento e a da Misericordia contra a medianoite, pecharan un Xoves Santo en Viveiro cheo de devoción e de arte sacra. Ben, aquí en Galicia as procesións máis agardadas son as de Ferrol e de Viveiro e neste Xoves Santo teñen por diante unha axenda ben completa marcada por fin polo bo tempo. A Semana Santa de Viveiro, ao igual que a de Ferrol, está declarada Festa de Interese Turístico Internacional. A localidade mariña recibe estes días multitude de visitantes que non queren perder esta cita coa tradición e a religión. Temos ido a Andalucía, pero hai que mirar en Galicia. As procesións, porque sí, que son espectaculares. Pues veremos la procesión. A procesión da última cea desta tarde é das que máis expectación esperta. Saca a rúa un impresionante paso creado en 1808 por un artesán local que, segundo contan, para tallar os apóstolos inspirouse en mariñeiros da vila. Dúas procesións máis, a do Prendemento e a da Misericordia contra a medianoite, pecharan un Xoves Santo en Viveiro cheo de devoción e de arte sacra. Xornada de Xoves Santo marcada por numerosas celebracións religiosas con grande significado, como a celebración do lavatorio dos pés ou multitudinarias procesións que se celebran por toda a xeografía do país. Milleiros de fieis asistiron esta tarde a da última cea en Viveiro ou a da Nosa Señora das Angustias, a máis longa da Semana Santa de Ferrol. Continuamos falando de Semana Santa, agora no país, en Viveiro. A súa Semana Santa, igual que a de Ferrol, está declarada, como saben, Festa de Interese Turístico Internacional. Esa localidade da Mariña recibiu estes días unha chea de visitantes nunha cita coa tradición, pero tamén coa religión. Como foi a tarde neste Xoves Santo, Patricia? Pois milleiros de persoas viven hoxe nas rúas de Viveiro, un dos días grandes da súa Semana Santa, con 2000 cofrades participando nas procesións. A 7 da tarde saía unha das que máis expectación desperta, a da última cea, na que, entre outros pasos, sacan a rúa impresionante talla de Xesús e os apóstolos de 1808, creada por un artesán local que se inspirou en mariñeiros da vila para a súa creación. Non será a única do día de hoxe. En só uns minutos, ás 9:30, partirá da igrexa de San Francisco a procesión do Prendimento con 70 cofrades, portando o paso do compostelán José Veiga. E para o final deste Xoves Santo queda aínda unha procesión, partirá ás 12 menos cuarto da noite, será a última, a procesión da Misericordia. Son pasos máis espectaculares que é a procesión da tarde, con moitos elevadores, moito colorido, moito alumbrado. Entón é unha procesión moi espectacular de ver de noite. Tanto o Prendemento como San Pedro, que levan cada paso 70 elevadores, son espectaculares de ver na calle. Levan moitas filas, até conta que saldrán na calle casi 1000 cofrades nesa procesión. Viveiro e Ferrol viven hoxe os días grandes das súas procesións, Semanas Santas declaradas de
interese turístico internacional. En Viveiro, ás 10 desta mañá, celebrase unha das máis emotivas, a do encontro, tamén en Ferrol, ás 12:30 do mediodía, ese santo encontro. A de Ferrol, por certo, vai ser emitida en directo aquí, na Televisión de Galicia. E o Telexornal Mediodía tamén se vai facer hoxe en directo dende ali, dende Ferrol. Bueno, e hoxe temos que comezar vos días mirando a Viveiro e a Ferrol, que viven as xornadas grandes das súas procesións, unha Semana Santa declaradas as dúas de interese turístico internacional. Hoxe en Viveiro, xa pola mañá, celebrase unha das máis emotivas a do encontro, que empeza en poucos minutos. Xoel Rodríguez, bos días. Sí, Almudena, unha procesión que comeza a partir das 10 en punto e que vai ter como escenario central esta praza maior desta localidade de Viveiro, tamén o atrio da igrexa de Santa María. Así é como vai comezar este Venres Santo nunha das localidades onde esta Semana Santa se vive con maior devoción, e precisamente para falar da Semana Santa de Viveiro e de esta procesión do Santo Encontro temos a oportunidade de falar con José Veiga, o presidente da Xunta de Confrarías desta localidade. Moi bons días. Hola, bons días. Contenos en primeiro lugar que o que representa esta primeira procesión deste Venres Santo aquí. Bueno, deixa ser o acto casi principal da nosa Semana Santa. Mantense como se facía na Idade Media, como facían os franciscanos, é un pouco o encontro camiño de Jesús do Calvario, o encontro co súa nai, despois o encontro co Verónica. Cristo cae das 3 veces, 3 caídas. Tamén se representa a bendición que fai o Cristo aos mariñeiros, a xente de Viveiro, aos visitantes. A verdade que é o noso lado principal, sí. Entendo tamén que este ano viven con máis emoción, tendo en conta que o ano pasado a choiva dificultou de algún xeito, non, o desenvolvemento da Semana Santa. Sí, porque o encontro celebrase igual dentro da igrexa, pero bueno, non deixa de, non é o mesmo, non? Celebrarlo aquí na plaza, que é o sitio onde se celebrou desde sempre, a verdade que enchenos de emoción, porque vai ser, creo que é distinto, o día que está hoxe vai ser un acto, a verdade que é maravilloso, sí. Falamos de que a Semana Santa en Viveiro é prácticamente un sinal de identidade. Como viven dende as confrarías esta semana e a súa preparación? Bueno, a verdade que estamos todo o ano traballando para a Semana Santa, é o que nos define como povo, a nosa Semana Santa, entonces todo o ano traballamos para ela, e agora estamos, a verdade que todos entusiasmados, porque co tempo que temos está Viveiro a tope, está salindo todo a perfección, o sea que estamos todos encantados, sí. E por diante ainda quedan moitos actos religiosos, non? Ahora, esta noite, por exemplo, os caladiños, como vai esa Semana Santa, o que queda dela, vaya? Bueno, os caladiños será o remate do día de hoxe, un día que é un sin parar, porque agora é o encontro ás 10, pero xa a 12:30 aquí na praza montarase o sermón das 7 palabras, ás 6:30 o desencravo, que é outro acto tamén principal noso, que tamén é con imaxes articuladas, o Cristo que se descolga da cruz, que xa é o descendemento, o desencravo, a continuación a procesión de Santo Enterro, a continuación a pasión, e xa para rematar o día os caladiños, é que é un día inteiro sin parar, sí. Díceme tamén, José, antes fora de cámaras, que agora mesmo vemos na praza pouca xente porque houbo procesións ata ben entrada a madrugada, non? Sí, aquí a procesión da Misericordia, que sale do outro lado da ría de Viveiro, da Capela da Misericordia, que cruza toda a ponte da Misericordia, rematou cerca das 3 da mañá, claro, entonces xente agora costañe caro volver a enganchar, porque é un día moi largo, que xente ten que descansar, claro. Pois moitas grazas, José, polas súas palabras. Unha semana, en definitiva, aquí en Viveiro, como comentaba o presidente da Xunta de Confrarías, que se vive con moita devoción. A partir de dentro duns minutos, ás 10 da mañá, comeza esa procesión do Santo Encontro aquí en Viveiro, unha localidade na que, lembremos, esta semana está declarada como festa de interese turístico internacional. Grazas, Joel. Estaremos atentos ao inicio desa procesión, ese acto máis antigo da Semana Santa de Viveiro. Hoxe, día importante ali, pero todos estes días esa vila luguesa recibe unha chea de visitantes, unha cita coa tradición e a religión. Onte, Xoves Santo, nun dos seus días grandes, 2000 confrades participaron nas procesións. Contra as 7 da tarde, a protagonista foi a da última cea, organizada pola Venerable Orden Terceira Franciscana, sendo unha das que máis expectación suscita. Sacou á rúa un impresionante paso creado en 1808 por un artesán local que, segundo contan, pretendía aos apóstolos, chegou a inspirarse en mariñeiros da vila. Ás 9:30 xa saiu o prendemento con 70 confrades que portaron o paso tallado polo compostelán José Rivas en 1947. Xa na medianoite, a procesión da Misericordia echou en Viveiro este Xoves Santo. E ás 16 minutos da mañá deste 3 de abril, Venres Santo, toda a atención en Galicia posta en Viveiro. Ali está todo preparado, xa ven esa imaxe, moitísimas persoas expectantes ante este comezo que está previsto ás 10 da mañá, así que está todo a piques de comezar desa procesión, unha das máis agardadas na Semana Santa de Viveiro, a procesión do
encontro, unha das máis curiosas tamén de Galicia, porque son imaxes articuladas. Ademais, este bo tempo que temos este ano, diferencia do ano pasado, permitirá que se celebre ese encontro ali no exterior, nesa Praza Maior de Viveiro e no atrio de Santa María, onde se atoparán estas imaxes do século XVI, a do Cristo que cae e a dos 18, xa de San Xoán, a Verónica e a Dolorosa. Está comenzando esa procesión do encontro en Viveiro, imaxe en directo. Canónigo de la Catedral de Mondoñedo, vicario de la Solidaridad y es párroco de el animador de... Bueno, moita expectación xa ven para esa procesión, unha das máis agardadas desa Semana Santa viveirá, que vai empezar en poucos minutos, prevíase ás 10, procesión do encontro, tamén a do Santo Encontro hoxe, punto de atención en Ferrol, que poderán ver aquí. Pero desde case 29 minutos da mañá, unha das imaxes máis agardadas na Semana Santa galega, na Semana Santa de Viveiro, esa que se está producindo neste momento, son imaxes en directo, está chegando xa ben aí esa imaxe do Cristo, o Cristo que cae, parte desta procesión do encontro, unha das máis agardadas na Semana Santa de Viveiro, con imaxes articuladas, é unha das súas particularidades, esa imaxe do Cristo do século XVI que se vai encontrar ali nesa Praza Maior e despois no atrio de Santa María, coas imaxes do San Xoán, da Verónica e da Dolorosa, imaxes do século XVIII, unha das procesións máis agardadas nesa Semana Santa viveirá, declarada de interese turístico internacional neste Venres Santo. Estás agotado y la cruz se te hace insoportable porque te pesan nuestros pecados. Lo había anunciado una vez más el profeta Isaías. Eran nuestras dolencias las que él llevaba, nuestros dolores los que él soportaba. Y caes por tierra, humillado, despreciado, sin que nadie se compadezca de ti. Que caigamos nosotros es comprensible, somos débiles, fácilmente tropezamos y caemos, pero tú, Señor, hasta en esto, en la debilidad humana, te has hecho semejante a nosotros. Te hiciste pobre. Estamos vendo esa primeira imaxe que forma parte desta procesión do encontro, como lles dicimos, unha imaxe do século XVI, a máis antiga que participa nesta procesión, a do Cristo que cae, que vemos neste momento xa na súa posición cara abaixo, cara a esa caída, agora estáse levantando, vai ir camiño dese encontro coas outras imaxes do San Xoán, da Verónica e da Dolorosa. O día solleiro, ademais, que ven que fai ali en Viveiro, permite facer esta procesión no exterior, na Praza Maior e no atrio de Santa María. O ano pasado, por exemplo, tivo que realizarse na igrexa de San Francisco pola chuvia, así que hoxe gozando desa Semana Santa de Viveiro con esa procesión do encontro. El amor siempre es más fuerte que la muerte. É unha imaxe da xornada deste Venres Santo en Galicia, acaba de producirse aí nada, cuestión de minutos, en Viveiro. Esa é a procesión do encontro dese momento no que o Cristo encontrase con esa imaxe da Verónica nesa procesión das máis agardadas e das máis emotivas na Semana Santa viveirá. Unhas figuras, ademais, con esa particularidade que están vendo, son figuras articuladas, precisamente encontrase e tócanse en varias ocasións durante ese percorrido. O Cristo e a Verónica tamén se encontran co San Xoán e coa imaxe da Dolorosa, un encontro que está tendo lugar dende pouco despois das 10 desta mañá no exterior, porque fai un día xa ben solleiro en Viveiro, nesa Praza Maior da Vila Mariñá e tamén no atrio de Santa María. Moitísima expectación para ver esta procesión, unha das máis agardadas da Semana Santa de Viveiro. Entereza, esperanza.
Queremos vivir agora en directo coa xente que está ali, xa viron moitísimas persoas presenciando esa procesión do encontro, unha das máis agardadas. Como sigue esa procesión, Xoel Rodríguez? Bos días. Bos días, Almudena. Pois como vedes, desta hora a xente xa se comeza a mover desta Praza Maior porque acaba de rematar oficialmente ese acto do Santo Encontro. Neste momento, as 4 imaxes poden ver en directo, están saindo xa desta Praza Maior cara ao atrio da Igrexa de Santa María, un acto do Santo Encontro que, como decimos, concluía aí tan só uns minutos, momentos de moita emoción e de moita devoción entre os centos de asistentes que continúan aquí. Nos temos a oportunidade de falar, por exemplo, con unha delas. Marina, contenos que foi para vostede esta procesión, ¿cómo ha vivido? Pues la he vivido como hace muchos años que no la vivo, soy de aquí, de Viveiro, nacida, lo que pasa que llevo muchos años en Madrid, hace muchos años que no venía, me encanta, me emociona porque es una cosa preciosa. Entendo que esta é unha das máis relevantes da semana, entendo que tuvo a oportunidade non de ver outras tamén durante estes días. Sí, procesiones y sí he visto y esta tarde también quiero ver, pero esto es lo que más me emociona, es como muy sentimental y muy bonito, precioso, hai que vivirlo. Entendo que tamén esa emoción influe o feito de que falamos de imaxes que son animadas, non? Que impresiona moito máis ver ese movimento do Cristo, por exemplo. Es que son imágenes preciosísimas, te emocionan, el Santo Entierro, eso es algo maravilloso. Bueno, yo creo que todas las tallas que hay aquí en Viveiro son dignas de que la gente las vea y que se emocionen con ellas porque son preciosas. En este caso falamos ademais de que a esa parte religiosa sumamos o bo tempo tamén, non? Que axuda. Eso es algo maravilloso. Vamos, el año pasado fatal y este año, vamos, tenemos una alegría y un cielo azul, ya lo ves, preciosísimo. Así que encantadas. Mil gracias, Marina, a disfrutar do día deste Venres Santo. Como dicimos, acaba de concluir hai tan só uns minutos ese acto do Santo Encontro. Agora mesmo as imaxes continúan saindo desta praza xa cara ao atrio da Igrexa de Santa María, onde se prevé que continúe tamén esta celebración litúrxica e durante hoxe tamén se vivirá outro dos momentos máis destacados desta Semana Santa coa procesión a partir da medianoite dos Caladiños. Sollozan ambos. É un dos momentos culminantes da Semana Santa, dende logo dos máis vistosos. Falamos das procesións do Santo Encontro, con figuras articuladas en Viveiro e coa imaxe da patroa de Ferrol na cidade departamental, por fin na rúa, logo de 2 edicións pasadas por auga que impediron a súa saída do templo. Milleiros de persoas seguiron in situ e nas súas casas a retransmisión da galega, o mellor das 2 Semanas Santas de interese turístico internacional que temos en Galicia. A través de la articulación de las imágenes, pues visibiliza más lo que en los sermones pues se expresa y nos lleva un poco pues a cultivar la emoción y sobre todo la cercanía a ese amor de Jesús por nosotros. Hace muchos años que no venía, me encanta, me emociona porque es una cosa preciosa. Hoy sale la Virgen titular, nuestra querida imagen, que es Nuestra Señora de los Dolores. Es la patrona de Ferrol y es una imagen que todo el mundo está pendiente de ella. Poquito emoción. Sí. Bueno, a ver, eu son creyente, pero tampouco son destas que me flagelo, vaya. Según, hasta aí, sí. Pero bueno, sí que respeto muchísimo todo isto, dalles muchísimo traballo, O Venres Santo tamén se celebra con fervor en Viveiro. Atalimos agora en directo. O programa comezou hoxe ben cedo. Xoel, cun dos actos máis singulares, o encontro. Sí, Raúl, un encontro que é emblemático non só en Ferrol, como acabamos de ver, senón tamén aquí en Viveiro, como dicías, procesión que comezaba puntualmente ás 10 da mañá, que saía dende a Praza Maior sendo seguida por centos de fiéis, moitos deles veciños desta localidade, pero tamén moitos turistas chegados dende distintos puntos da nosa comunidade ou mesmo dende outras zonas de España. Unha procesión que representa ese momento de dor no encontro entre nai e fillo antes da súa crucifixión. No caso de Viveiro saíron 4 imaxes, a do Cristo que cae, unha imaxe do século XVI acompañada pola imaxe da Verónica, tamén da Dolorosa e de San Xoán. Venres Santo, en calquera caso, como ven, totalmente solleiro, que vai convidar tamén durante a tarde a seguir as procesións deste Venres Santo aquí en Viveiro e tamén as da noite, porque ás 10 será quenda da procesión das Paixóns e xa a medianoite a derradeira a dos Caladiños.
O encontro en dos actos máis antigos e agardados da Semana Santa viveirense. Centos de persoas asistiron a primeira hora a esta representación da Paixón de Cristo que cobra gran realismo, porque as tallas que datan dos séculos XVI e XVIII son articuladas e semellan cobrar vida, como cando se escenifica a primeira caída de Xesús coa cruz ás costas. Y caes por tierra, humillado, despreciado, sin que nadie se compadezca de ti. Una procesión que procede de la tradición franciscana y todo lo que significa pues esa expresión popular a través de la articulación de las imágenes, pues visibiliza más lo que en los sermones pues se expresa y nos lleva un poco pues a cultivar la emoción y sobre todo la cercanía a ese amor de Jesús por nosotros. O momento culminante desta cerimonia é o encontro de Xesús con súa nai. O abrazo de ambos e as vaguas da Virxe encheron de emoción a Praza Maior de Viveiro. Esto es lo que más me emociona, es como muy sentimental y muy bonito, precioso, hay que vivirlo. Hace muchos años que no venía, me encanta, me emociona porque es una cosa preciosa. É un día moi especial para os de Viveiro, que levamos isto arraigado no corazón, nada, unha procesión, un encuentro muy bonito. Es la primera vez. Ayer estuvimos aquí también y estuvimos viendo la procesión y hoy madrugamos para poder venir otra vez. Encántame. E mentras poida vir, vou vir sempre. Foi emocionante isto, as figuras estas articuladas, pois non as vira nunca. É verdade que estuveron moi ben. Eu soy de Oviedo, pero vengo todos los años aquí. Precioso, yo llevo muchos años viéndolo porque es una tradición que en Viveiro se vive mucho, es hasta emocionante de ver. Tras o encontro, o mediodía celebrouse o sermón das 7 palabras predicado polo bispo de Mondoñedo Ferrol. Pola tarde seguirán os actos do Venres Santo viveirense. Ferrol volveu sentir a emoción da procesión do Santo Encontro. Milleiros de persoas, unhas 7.000, ateigaron o centro da cidade para gozar da recreación do encontro de Xesús cargado coa cruz, ca súa nai, o seu discípulo Xoán e a Verónica. É unha das citas máis multitudinarias da Semana Santa ferrolá e este ano esperábase con máis ansia se cadra despois de que a chuvia obrigara a suspendela o ano pasado. Ola, que tal? Moi boas tardes. Aínda se escoitan os tambores e a música das bandas. O San Xoán está aquí na Praza de Armas. Ferrol é un dos referentes da Semana Santa galega e neste Venres Santo facémolo Telexornal Mediodía en directo desde aquí, desde os balcóns da Casa do Concello. Estamos xusto na Praza de Armas, o punto onde hai só uns minutos culminaba o Santo Encontro. En breves instantes iremos con todos os detalles desa procesión e repasaremos tamén o programa desta tarde. Tamén estamos moi pendentes de todo o que acontece en Viveiro, a outra localidade galega ca Semana Santa declarada de interese turístico internacional. Veciños e turistas seguiron con emoción unha procesión, a do Santo Encontro, que é moi característica, cos pasos articulados de Xesús e a Virxe das Dores. E tamén aí teñen por diante unha axenda apertada esta tarde. Tamén Viveiro celebra con fervor este Venres Santo. Esta mañá milleiros de veciños e de turistas seguiron a procesión do Santo Encontro cas figuras articuladas tan características, Xoel. Sí, figuras como o Memento Carlos que datan ademais dos séculos XVI e XVIII e que participaron esta mañá na que se cadra a procesión máis emblemática desta localidade. O Santo Encontro comezaba puntualmente ás 10 da mañá e foi seguido por milleiros, por centos de fieis, moitos deles veciños desta localidade, pero tamén moitos outros que pasan estas vacacións de Semana Santa na Mariña Lucense que non querían perderse nin as imaxes nin tampouco o que representa esa procesión, ese momento de dor e de emoción no encontro entre nai e fillo, entre a Virxe María e Xesús no momento antes de subir o Monte do Calvario para a súa crucifixión. Así comezaba este Venres Santo aquí en Viveiro, que ademais hoxe pasa por ser tamén a xornada con maior número de procesións nesta localidade, polo que ese factor sumado tamén o bo tempo vai facer que a afluencia tanto en rúas como en plazas tamén en templos durante esta tarde vai a ser elevada. Entre esas procesións desta tarde, por mencionar algunhas, por exemplo, a do Santo Enterro, tamén a do Desencravo ou a derradeira que será
será a dos Caladiños cara ás 12:30 da noite. O encontro en dos actos máis antigos e agardados da Semana Santa viveirense. Centos de persoas asistiron a primeira hora a esta representación da Paixón de Cristo que cobra gran realismo porque as tallas que datan dos séculos XVI e XVIII son articuladas e semellan cobrar vida, como cando se escenifica a primeira caída de Xesús coa cruz ás costas. Una procesión que procede de la tradición franciscana y todo lo que significa pues esa expresión popular a través de la articulación de las imágenes, pues visibiliza más lo que en los sermones pues se expresa y nos lleva un poco pues a cultivar la emoción y sobre todo la cercanía a ese amor de Jesús por nosotros. O momento culminante desta cerimonia é o encontro de Xesús con súa nai. O abrazo de ambos e as vaguas da Virxe encheron de emoción a Praza Maior de Viveiro. Hace muchos años que no venía. Me encanta, me emociona porque es una cosa preciosa. É un día moi especial para os de Viveiro que levamos isto regado no corazón. Encántame. E mentras poida vir, vou vir sempre. As figuras estas articuladas pois non as vira nunca. É verdade que estuveron moi ben. Precioso, yo llevo muchos años viéndolo porque es una tradición que en Viveiro se vive mucho, es hasta emocionante de ver. Tras o encontro, o mediodía celebrouse o sermón das 7 palabras predicado polo bispo de Mondoñedo Ferrol. Pola tarde seguirán os actos do Venres Santo viveirense. As procesións deste Venres Santo congregan milleiros de fieis que seguen con devoción as saídas dos pasos por todo o país. Se pola mañá as máis multitudinarias foron as do Santo Encontro, pola tarde as citas xiran ao redor das do Santo Encontro e a procesión dos Caladiños. As procesións de Ferrol que acabamos de ver son, como saben, de interese turístico internacional, como tamén o son as de Viveiro, onde hoxe viviron outra xornada de devoción. Dende pola mañá co Santo Encontro ata este serán co Santo Enterro. E aínda quedan algunhas das máis singulares para esta noite. Veciños e turistas seguiron con devoción a procesión do Santo Encontro cos pasos articulados de Xesús e da Virxe das Dores, unha representación da Paixón de Cristo que cobra gran realismo con estas tallas. O momento culminante foi o encontro de Xesús coa súa nai. O seu abrazo e as vaguas da Virxe encheron de emoción a Praza Maior. Hace muchos años que no venía. Me encanta, me emociona porque es una cosa preciosa. É un día moi especial para os de Viveiro que levamos isto regado no corazón. A tarde arrancou coa procesión do Desencravo e contra as 7:30 unha das máis agardadas, a do Santo Enterro, organizada pola Confraría do Rosario e considerada a máis solemne de toda a Semana Santa de Viveiro. Es la procesión del Santo Entierro, es una de las más solemnes de Viveiro y lleva el paso principal, que es el del Santo Entierro, y además lleva la Magdalena, la Dolorosa y el San Juan. Es una de las que tiene mayor devoción en Viveiro. É máis solemne para min de toda a Semana Santa de Viveiro. O procesión ao Cristo Yacente, que é a imaxe titular. E aquí estamos, un ano máis disfrutando desta Semana Maior. Pero aínda queda moita noite. Ás 10 sairá a procesión da Paixón da Confraría da Piedade, unha das máis multitudinarias e vistosas. E pasada a medianoite, ás 12:30, será a quenda da procesión da Soidade, máis coñecida como a dos Caladiños, unha das máis singulares da Semana Santa, onde prima o silencio, e que será retransmitida en directo pola Televisión de Galicia. As procesións do Venres Santo congregaron milleiros de persoas que seguen con devoción as saídas dos pasos por toda a xeografía galega. Se pola mañá as máis multitudinarias foron as do Santo Encontro, pola tarde as citas xiraron ao redor das procesións tamén do Santo Encontro e as dos Caladiños. Viveiro tamén viviu onte a súa xornada máis emocionante e multitudinaria. Pola mañá o drama sacro do encontro emocionou a multitude na Praza Maior. Un dos momentos máis esperados chegou pola tarde, coa cerimonia do Desencravo na Igrexa de Santa María, un acto de gran realismo que precede a solemne procesión do Santo Enterro. Miles de persoas acompañaron as imaxes polas rúas empedradas do casco histórico nun despregue de arte e de devoción que reafirma por que esta cita é de interese turístico internacional. As procesións en Viveiro e Ferrol declaradas de interese turístico internacional percorren as rúas de ambas as dúas vilas nunha xornada de moita devoción. O tempo acompañou neste sábado santo e as imaxes saíron sen problemas. Prazas cheas para facer aínda máis grande, se cabe, esta cita.
Comezamos, boas noites. Son varias as procesións que percorren desta hora vilas galegas, pero dúas delas concentran xa a maioría de xente. Viveiro e Ferrol, que son de interese turístico internacional. Sí, milleiros de persoas reúnense desta hora neses puntos. Nos imos estar en ambos os dous en directo cos nosos compañeiros. En Viveiro, os pasos da Nosa Señora da Esperanza tamén están xa na rúa. Saíron dende a igrexa de San Francisco e a devoción na vila é máxima. Andrea Otero, ademais, tamén está a acompañar o tempo, non? Efectivamente, sí, ademais hoxe, como dicides, foi a quenda desa procesión da Esperanza na que chamou a atención tamén a elevada participación de xente moza e tamén a intensidade coa que viviron os milleiros de asistentes que estiveron hoxe aquí en directo. É unha procesión moi especial, ademais, porque está organizada por un milleiro de mulleres cofrades que na década dos 50 decidiron autoorganizarse na Irmandade da Santa Cruz para poder participar activamente nesta Semana Santa de Viveiro, que está declarada de interese turístico internacional. Mañá, domingo de Resurrección, último día da Semana Santa, continúan aquí os actos litúrxicos para poñerlle fin a unha semana moi multitudinaria na Mariña Lucense. Moi ben, o sea, este ano ademais coincide un tempo maravilloso, notase que hai moita máis xente que outros anos. Eu personalmente, por exemplo, pois sempre baixo ver todas as procesións, é unha cousa que me gusta. Gústame moito o ambiente que hai na Semana Santa. Eu non son daqui, pero cando veño aquí ben vexo que se vive, que o teñen logo moi metido para dentro. Penso que o vive con moita devoción, xente daqui é moi devota. Eu veño a verlo, non son tan devoto, pero a xente daqui vexo que é moi devota. Está sempre cheo isto. E mentres en Viveiro remata a Semana Santa con dúas procesións programadas para este domingo, a máis seguida, a do encontro na Praza Maior, está no coa estrea dunha imaxe. A procesión do domingo de Pascua ao mediodía é das máis esperadas en Viveiro, con saída da igrexa de Santa María. Moi emotiva, digna de visitar cada ano, moi ben. Extraordinaria. Extraordinaria, ya la conocía, pero inmejorable. Todos los años estamos aquí viendo estas procesiones tan buenas. O momento central é a representación do encontro na Praza Maior coa intervención da coral polifónica Alborada. A novidade este ano foi a incorporación da imaxe de Nosa Señora da Alegría para sustituir a Nosa Señora do Sagrado Corazón, unha talla do século XIX moi deteriorada pola couza. É todo un espectáculo, sí, moi bonita. Creo que é a festa máis grande daqui de Viveiro, non? Ten unha importancia enorme, vese con que alegría se fai isto, a min encantoume. A cita para a última procesión é ás 7:30 da tarde. A Semana Santa cun domingo de Resurrección cheo de procesións percorrendo varias vilas. Ferrol celebra o gozoso encontro, a teigada de xente. Viveiro tamén está ata os topes nunha das datas que son de interese internacional. Tamén en Fisterra e Meis hoxe saíron as imaxes acompañadas de moitos fieles. Y hay que volver a la rutina, pero bueno, por lo menos voy con las pilas cargadas. Bonito todo, pero todo termina. Y ya toca volver a la rutina, al trabajo. Ya toca volver para casa, nos vamos para Barcelona y hemos hecho el Camino Santiago francés. Comezamos. A Semana Santa vai chegando ao seu fin e as vilas galegas tamén ven como desfilan as últimas procesións neste domingo de Resurrección. En Viveiro remata a Semana Santa con dúas procesións programadas este domingo. A máis seguida é a do encontro na Praza Maior, que este ano estrea unha imaxe. A procesión do domingo de Pascua ao mediodía é das máis esperadas en Viveiro, con saída da igrexa de Santa María. Moi emotiva, digna de visitar cada ano, moi ben. Extraordinaria. Extraordinaria, ya la conocía, pero inmejorable. Todos los años estamos aquí viendo estas procesiones tan buenas. O momento central é a representación do encontro na Praza Maior coa intervención da coral polifónica Alborada. A novidade este ano foi a incorporación da imaxe de Nosa Señora da Alegría para sustituir a Nosa Señora do Sagrado Corazón, unha talla do século XIX moi deteriorada pola couza.
es todo un espectáculo, sí, moi bonita. Creo que é a festa máis grande daqui de Viveiro, non? Ten unha importancia enorme, vese con que alegría se fai isto, a min encantoume. A cita para a última procesión é ás 7:30 da tarde.